Imos coser unha cremalleira para que quede oculta. Primeiro marcamos o tamaño da cremalleira no tecido. A continuación poñemos os tecidos un contra o outro, xuntando as marcas. E cosemos desde o borde ata medio centímetro despois da marca. Dobramos cara ao interior cada lado da costura e ganduxamos. Os dous tecidos quedan xuntos, case como se a costura fose completa. Agora fixamos a cremalleira, coidando de que cada lado cubra a metade da cremalleira. E de facer a costura por dentro da dobla, para que quede ben rematado. Comprobamos que a cremalleira abra e peche ben. E pespuntamos. Rematamos e retiramos o ganduxo. Comprobamos que está ben cosido. E aquí está a nosa cremalleira oculta.